1:30 minutos, continuamos en Más de Uno Ourense en Onda Cero e saudamos agora ao alcalde de Amoeiro, José Luís González. José Luís, bos días. Hola, bos días, Paco, bos días. Hai 2 anos falaba vostede no xornal La Región de que houbo no seu concello un increíble boom de natalidade. Segue aumento de poboación? Pois podemos dicir que sigue. De momento van 9 este ano. Bueno. Estamos al día 19, o sea que a ver se aparece algún máis por aí hasta o día 30. A que cree O que 31 debido? de A que cree que debido? A Pois non alimentación? sei. Está claro que o estar cerca de Ourense e ter todas as facilidades para que as parexas podan aquí servicios e vivir todo isto, pois estánse trasladando moita xente xoven. Ajá. Aquí ao Concello. Casi é toda xente que se ve empadronar agora últimamente, últimos anos. Podemos considerar Amoeiro un concello dormitorio? Sí, totalmente. É que é así, é un concello dormitorio. Temos todo o que son os instalacións deportivas para poderles facer ejercicios, temos bares, temos carnicerías, temos ferreterías, temos farmacia, supermercados, ultramarinos, dous médicos, o centro de salud ten 2 médicos con 2 enfermeros, un colexio que está medrando, ao final, pois, son uns servicios que son esenciales para a vida cotidiana dunha familia. Claro, cales son os principais sinais de identidade do seu concello que, por certo, ten no Cachón un dos seus paraxes naturais máis atractivos da provincia? Sí, certo. É unha das que a reformamos agora, últimamente o trazado, porque estaba bastante deteriorado e tuvemos autorización xa da hidrográfica. Reformamos 1 kilómetro 700 metros para que a xente, pois mira, pudera disfrutar un pouquiño máis do paisaxe. E despois xa temos tamén unha ruta que é nova, que a fixemos fai 2 anos, que lle chamamos a ruta do río Formigueiro, de 800 metros de longitude, na que hai 5 muiños e un poldrao, no que rehabilitamos 2 muiños, quedan os outros 3, unha ruta tamén moi bonita e moi espectacular para disfrutar durante todo o día. O sea, durante o día. Pararse ali a comer, merendar, hasta casi precisamente cenarse, se pon ben a cousa. Como estamos de aloxamentos turísticos, de lugares de xantar, de restauración? Pois aquí no centro temos 5 bares, pero no centro, en total, en todo o concello, temos 9. Está incluído tamén o San Damián, o Pazo de San Damián. Ajá. Bueno, a cercanía... Que ten 11 habitacións. 11. Sí. A cercanía coa capital... 11 habitacións que están abertas durante todo o ano. Ajá. Decía que a cercanía coa capital ten as súas avantaxes, pero tamén require de demandas. Que opinión ten sobre a necesidade dun transporte metropolitán que enlace ben a capital da provincia con Amoeiro? Pois estamos nelo, xa tuvemos 3 reunións, parece que esta vez, despois xa de 26, 27 anos aproximadamente, que se leva falado do tema do transporte metropolitano, diferentes alcaldes, tanto aquí como nos outros concellos, pois parece que vai para diante. Xuntouse todos os grupos de goberno, todos os grupos de políticos, coa axuda tamén da Deputación, que é a que de alguna forma leva o tractor, que nos está tendo as reunións, en a que ahora sí, con novos pliegos que a ciudad, fixo para a adjudicación. Para licitar a nova licitación de autobuses, pois incluíu o transporte metropolitano, cousa que nós tamén agradecemos. Bueno, a ver... témolo aí, témolo bastante máis fácil que fai anos. Bueno, e como vai o plan de mellora dos camiños rurais? Bueno, o plan de camiños rurais, todos os concellos somos moi limitados. A verdade é que nós pásanos por aquí dúas rutas de
de Camiño de Santiago, Ajá. nas que agora, gracias a Dios, pois faise a Xunta cargo da limpieza delas. Pero hasta ahora estábamos nos limpiando nós, estábamos como chaman, limpiando o noso trazado. Por exemplo, Villamarín limpiaba o seu, Cea limpiaba o seu, últimamente pois tiñamos que cada un pois asumir esa limpeza. E ao ter dúas variantes, pois para nós é moito máis trastorno. E temos moitos máis gastos á hora de limpiar todo o concello, porque nós temos temos en total 48 kilómetros de camiños destes municipales. 48 kilómetros, que non é nada. Entonces, pois, agora vamos ter unha ruta de senderismo, bueno, pois, a ver, vamos limpiando pouco a pouco os camiños, para que a xente disfrute un pouquinho todo o noso naturaleza. Neste senso relacionado coas obras, que ten significado para Amoeiro o acordo na Deputación que implica o desenvolvemento do Plan Cooperou? Moito, porque non é por nada, pero este concello pasou de recibir 48.000 euros en 4 anos a neste último ano 178.000 euros neste último ano. E en últimos 4 anos só recibíramos da Deputación 48.000 euros. O sea que a significancia é abismal. Ya se ve con esas cifras. Vexo tamén na web que teñen pista de pádel. Hai afección ou solo para residentes? No, é para todo o mundo que queira. Non puxemos nada de residentes, ni empadronados, ni non empadronados. No. Puxemos un precio asequible, popular, 2 euros por persona, 45 minutos. Sinceramente, no Brao está sempre cheo. Moi ben. E estamos sempre... Estamos ás portas do Nadal. Que nos pode contar da programación municipal en Amoeiro para estas datas? Porque vexo que Papá Noel, Reis Magos, cabalgata, un par de festas como elementos principais. Contenos. Intentamos cada vez pois ampliar un pouquiño máis o abanico de actividades. Este ano empezamos, é unha dúcia de actividades máis que temos este ano, que empezou co encendido do alumado do Nadal, o día 5, e o día 6, do día 6 ao 10 de xaneiro, fixemos un primeiro concurso fotográfico do Nadal, de alguna forma para incentivar aos pueblos, as asociacións, casas particulares, a que de alguna forma pois poderan encender as súas luces, e poñer as súas luces e adornar as súas casas do entorno. E así pois vai haber 3 premios cando se termine o fecha final de concurso, e vai haber 3 premios. O primeiro premio vai ser unha noite do Pazo de San Damián, o segundo vai ser un lote das Terras Mancas, do viño das Terras Mancas, da adega Terras Mancas de aquí de Trasalba, e o terceiro vai ser un lote de melenería de Trasalba, todo produtos de aquí da zona. Vamos, e iso é o que tratamos, de promocionar todo o que temos na zona e darlle visibilidade. E as festas... Despois tamén temos un obrador... Sí. No, decía, e as festas de Noiteboa e de fin de ano, en que consistirán? Pois este ano vai haber festa de Noiteboa, que vai ser na Casa da Cultura, e vai organizar unha comisión de festas, que é a comisión de festas de Amoeiro. A Noiteboa é a comisión de festas de Amoeiro, que organiza ela. Van ter un grupo, e a partir de aí como a colaborar con eles, un grupo musical durante toda a noite a partir das 12 hasta que o corpo aguante. Igual que a festa de fin de ano, que é cotidiana aquí no concello, que vai ser organizada por a Comisión de Festas de San Marcos, que é exactamente igual que a anterior. E despois xa tamén a de Noite de Reis, que esta sí que é nova, que nunca tuvemos, tampouco. Tamén na Casa de Cultura ya está por a Comisión de Festas de Parada. Estou falando das comisións de festas do 2025. E despois así vamos ter unha... dime. Contenos, que máis? Despois xa vamos ter o Peca Moiro, que vai ser desde o día 23 hasta o 28, que isto xa é
algo tradicional aquí no concello, con 6 euros de entrada durante todo o día, e dispoñerán dun circuito de colchonetas, e despois tamén vamos ter o día 22, que ainda hoxe se termina o plazo da terceira andaina solidaria, por eso falaba antes dos camiños, intentamos limpiar todos os camiños para poder recorrer o máximo posible do concello, e aquí son pois uns cuantos kilómetros tamén, que hai unha andaina, o sea, unha pequena e outra longa, donde intentamos visualizar o mellor do noso concello. O recorrido vai ser o visualizar o mellor do noso concello. Unha ruta corta vai ser de 10 km e a outra longa de 22. E despois, pois, vamos tamén ter hoxe, precisamente, un festival da Escola de Música, que se instaurou aquí este ano, en a que ten moitísimas actividades. Ten guitarra, piano, saxofón, baixo eléctrico, clarinete, batería, batucada, etc. Moi ben. Xa non me acordo máis. E hoxe vai ser un festival expoñendo todas as súas instrumentos, actividades. Bueno, instrumentos e actividades que fan. Para rematar, quixera saber... Pois xa para rematar, sí, para rematar a cabalgata de Reis. Claro. E bueno, non nombrei o Papá Noel. Papá Noel. Papá Noel tamén o día 24, ás 5 da tarde, pois habrá un recorrido de Papá Noel por todo o centro da Moiro, e a recepción será no pabellón, tendo gratis as colchonetas, os nenos. E ali, pois, sempre habrá algún obsequio, para todos os anos. Quería preguntarlle... que habrá un obsequio. Quería preguntarlle para rematar, os Reis Magos chegarán a cabalo, chegarán en coche? Nunha carroza. Nunha carroza. Nunha carroza, sí, a partir das 5 da tarde, por o centro da Moiro, o día 6. Bueno, intentamos visualizar o concello para xente xoven, para xente maior, para todo, con estas actividades. Bueno, pois que sexan do gusto dos veciños e de cantos queran achegarse a Tamoiro nestas datas. José Luis González López, alcalde de Amoiro, gracias por atender en directo a chamada Onda Cero. Bo día e bo Nadal. Bo día e boas festas, Paco, igualmente. 1:43 minutos cando continuamos en Más de Uno en Onda Cero.